Superheróes, princesas, animais ou guerreiros de Star Wars. Eses son os disfraces máis solicitados polo momento. É que a falta de pouco máis de 15 días para a celebración do Entroido, moitos son xa os que teñen claro cal vai ser o seu modelo. Estoy preparado para el carnaval y me voy a disfrazar de monstruo. Me gusta muchísimo el carnaval, me encanta. Porque es una época del año en la que te lo puedes pasar bien disfrazándote y... Ademais de cambiar de identidade, outras son tamén as motivacións que levan a xente a celebrar con especial interés estas datas. Pues si ya estoy lista, me voy a disfrazar en un principio de oso, de osito, y me gusta mucho porque estoy con mis amigas y vamos a la discoteca. A celebración do Entroido comezará o vindeiro venres 24, cando o titiriteiro e director de Hipócrita Teatro Carlos Iglesias dea o pregón. Este ano, como xa é tradición, haberá un concurso de disfraces para nenos e outro para adulto. En estos momentos está aberto o plazo para que se podan inscribir nas comparsas, na individual, en parella, tanto infantiles como adultos, e que, bueno, pues, haberá despois unhos desfiles para ese concurso de disfraces. Temos en total 7.850 máis ou menos euros en premios para repartir entre todos eles. Esperemos que a xente se anime, participe moito, que veñan os desfiles e que participen en eses concursos. Ademais dos concursos, haberá charangas que animarán todos os barrios da cidade. Tamén os lucenses poderán gozar do entroido escénico, no que varios grupos teatrais da cidade realizarán representacións polas rúas. Vamos facer unha historia de gánsters e outros personaxes relacionados con o mundo da mafia e aló polos anos 20. O sentido lúdico da vida penso que está presente desde no ser humano desde que nace ata que morre. E é un momento de aproveitarlo, efectivamente, de transgredir de alguna maneira, sempre con respeto aos outros e a un mesmo. E como non se concibe un entroido sen cocido, todos aqueles que o desexen poderán mercar produtos típicos destas datas na feira que se instalará nunha carpa detrás do concello.